Ben, mediodía na Feira do Viño de Chantada, un gran ambiente, a xente catando os viños, algúns desta colleita, outros dos que embotellan a colleita do ano anterior, e imos ver como se vai presentando a xornada. A ver, contádenos que tal están eses viños. Os viños estupendos. De onde veñen vostedes? De Coruña. De Coruña, como viñeron a parar a Feira do Viño de Chantada? Bueno, viñemos porque xa estuvemos aquí máis anos, quedamos encantados e repetimos. Bueno, son de viño tinto. Sí, somos de viño tinto, sí. E que aporta a Feira do Viño de Chantada que non teñan outros grandes eventos? A ver, aquí un pouco é un torno á Ribeira Sacra que temos aquí ao lado, nós somos uns enamorados da Ribeira Sacra, e, bueno, o que ahora estamos desexando é que o tempo nos acompañe. Estamos agora en Adega os Calexotes. Bueno, como vai a feira? Contenos. Vai indo. Como se chama vostede? Eu, Edelmiro. Contenos un pouco a historia desta adega de os Calexotes. A historia, que queres que che diga? É unha bodega que temos desde hai 15 anos, ainda que nos elaboramos viño desde o tempo dos meus abuelos. E, bueno, fomos empezando pouquiño a pouco, nós non compramos uva, é toda a uva nosa. Non temos distribuidores, vendemos nós a xente directamente. É un pouquiño a historia que facemos viño tinto Mencía e blanco Godello. En que zona teñen os viñedos? Os viñedos na zona dos Peares. E contenos que viños presentan este ano aquí? Pois, como sempre, o Godello e o Mencía. Na colleita 2017? Sí, no, o Mencía 2016 e o Godello 2017. Ainda que tamén temos algún Mencía 2017, por se acaso quere probar a xente, xa temos tamén embotellado deso. É un pouco pronto para ese viño, mellor, para o 2017? O mellor é un pouquiño pronto, pero traemos para que a xente compare. O outro está moito máis feito, este xa está máis vivo, pero o outro está xa un pouquiño... Para min gusta máis o do ano pasado. Bueno, e este branco deste ano que xa se está probando, como se define ese viño? Como definiría vostede este branco de 2017 que foi unha boa colleita, creo? Eu non son a mellor persona para dicirche como teño que definir un produto meu. Eu penso que está moi bon, moi bon. Se queres douche a probar. Pois entón despois vámolo a probar, claro que sí, antes de irnos a comer. Sírvame entón un. Continuamos aquí na Feira do Viño e imos a probar un viño branco, son moitas catas, moitos viños, temos que ir a modo, pero antes de xantar sempre é interesante probar un viño, teremos que brindar, vostede tamén o probará, non? Eu xa comín, pero bueno, por sedes vos tamén o probamos. Por cortesía, non? O compañeiro tamén bebe, verdad? Sí, claro que sí. Pois vamos a estar. Traballa e terá que tamén probar o viño un pouquiño. Más que de pan vive el hombre, hai que traballar aí. Bueno, e tedes, poñevos algún queixo, queredes? Nada, non se preocupe que ahora enseguida imos xantar, entón vamos a probalo. Un queixo, con queixo. E comendo sabe mellor, eu solo non son capaz de beber. A mí tamén me parece unha gran maridaxe do viño co queixo. Ten vostede toda a razón. Prove a ver que tal está. Vamos. Bueno, imos a catar este viño, que parece que de color está moi ben, non somos expertos catadores, pero imos a ver en boca que nos depara. E continuaremos durante todo o día, Tele20, 20 anos con vostede, e vamos a darlle a probar o viño o noso compañeiro que está detrás da cámara e que probablemente tamén teña xa sede e fame. Que tal está, Humberto? Creo que nos sinala que está moi bon o viño. Bueno, pois un brinde e pola Feira do Viño de Chantada. Deica pronto, e doxe nun ano. Imos intentar chegar a estos pilares de Belesar. Nos vamos a... Oi, aparte aquí hai callos. Creo que nos quedamos aquí, David. Que tal? Alguén que teña unha boca disposta a falar con Tele20, que tal? Hola, que tal? Contanos que traedes, porque vemos aquí moito despliegue. Pois nada, traemos os nosos viños que son o Godello, o Mencía e Moncía Barrica, e nada, de pincho hoxe trouxemos callos. Non está nada mal, eh? Bueno, para beber co viño está ben, está ben.
Aparte, as botellas son bastante chulas e o nome Asolagados, non sei se te sona, David, o nome de Asolagado. Por que escollistes ese nome? Nós non somos daqui, somos da zona de Rías Baixas, entonces cando compramos a bodega en Belesar, informámonos un pouco da zona, da historia, entonces basámonos no documental das Asolagados. De que vides, cos viños do 2017 ou...? Non, son do ano pasado, non embotellamos aínda nada. Enviamos a cata unhas mostras, pero non embotellamos. Hola, que tal, chicos? Por que viño vos preguntamos? Pois por todos, claro, o que tú queiras. Bueno, estamos no stand de Nonatur, de Roberto Regal, e no que elaborades viños de moitas diferentes marcas e tamén estilos, non? Sí, un poquinho o proxecto de Roberto, son viños de finca e tamén traballa pois pa xente que queira ter o seu propio proxecto na Ribeira Sacra sin descapitalizarse, é dicir, sin comprar a finca. É un concepto pois moi en consonancia coa Ribeira Sacra, respetando ese medio ambiente que el tanto quere, non? Cando dis viños de finca son esos nos que o viño fala dese pago, desa finca, dese terreo. Exactamente, falamos viños de terroir que responden moitísimo a esa mineralidade típica de Ribeira Sacra, a esa humedad tan característica. Bueno, contanos un pouco como funciona esta iniciativa. Bueno, mira, esta iniciativa propuxámola fai esta é a terceira edición xa, fai un par de anos, funcionou moi ben, a xente tuvo boa aceptación e, bueno, por parte do Concello sempre tuvo un apoio para facer este tipo de eventos e eu estou a favor deste tipo de evento nunha feira do viño, sobre todo, o sea, este é o que ten que haber. Especialmente, ¿no? Porque está a parte festiva, pero tamén está a parte degustativa. Totalmente. Creo que é a parte degustativa, obviamente, ao largo da feira pasa todo tipo de xente, bueno, hai nos que queren probar máis calmadamente, non é un ambiente máis calmado posible, pero bueno, máis calmado que a feira en sí que é. Bueno, porque aquí chegamos e temos todos os viños, entendo que son unha botella por cada adega, representativo. Efectivamente. Ahora o que podedes ver é que hai hai 12 das 12 adegas, hai o viño tinto xoven, que é o que nós valoramos e o premio que damos dende a cata popular. Solamente